era unha das imaxes máis esperadas. As mesas e sillas dos bares e cafeterías da provincia de Lugo volven a ser ocupadas despois de case 2 meses apiladas. Non abriron moitas co paso da fase 1 de desescalada, pero as que o fixeron coma estas da capital lucense notaron o bo tempo no primeiro día de apertura o 50% da súa capacidade. Moitos saíron á rúa para desfrutar despois de tanto tempo dunha consumición estas terrazas da cidade. Pero, ollo, as ganas non deben facer que nos descuidemos. A primeira fase permite reunirnos ata 10 persoas por mesa, pero a distancia debe de ser polo menos de 2 metros e sempre contar coas medidas de protección e hixiene necesarias. Cautela tamén na reapertura do comercio lucense. As tendas de menos de 400 metros cadrados que decidiron levantar a persiana recibiron os primeiros clientes cun aforo limitado do 30%. Colas ás portas dalgúns e cumprimento rigoroso de medidas de seguridade para o seu acceso e a imaxe que deixa esta primeira xornada comercial. Para sair de compras non estamos suxeitos a unha franxa horaria, aínda que hai horarios especiais para persoas maiores de 65 anos. Si debemos seguir cumprindo as limitacións de horarios, se queremos sair a facer deporte ou pasear polos núcleos de poboación da provincia de máis de 5.000 habitantes. As franxas horarias, de momento, mantéñense igual que na fase 0. A muralla e a ronda, cun carril peonil de 2,5 km habilitados polo Concello, foron das zonas elexidas na cidade para estes días de saídas controladas. Pero os lucenses tamén desfrutando exercicio en espazos verdes da capital, como o Paseo do Rato. É algo que debemos ter en conta. Non está permitido compatibilizar actividades deportivas con outras na mesma saída, como por exemplo sair a correr e parar a tomar algo nunha terraza. Serán días de restriccións e responsabilidade individual para retomar pouco a pouco a normalidade na provincia.